Tú me pides que te deje ahora cuando más te necesito. Tú me dices que este amor se fue al olvido. Ahora cuando yo ya no te olvido. Tú me pides que seamos solo amigos, y a mí no me interesa ser tu amigo. Tú me dices que este amor ha sido en vano. Qué malo que dices eso, pero qué bueno que se acabó. Mala gente, te burlaste de mis sentimientos y ahora te lamentas. Vas a pagarla caro porque a mí tú ya no me interesas. Porque tú eres una mentirosa y una mala gente. Y en el infierno enterita te vas a quemar. Eso era mentirosa, mala gente. Tú me pides que regrese ahora, y ahora es a mí a quien me interesa.
Buenas tardes a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí, sensibilidade, por darlle voz aos montes, por rachar co silencio. Grazas aos compañeros e compañeras que teñen deixado as súas vidas na loita contra os incendios forestais. Un minuto de silencio que nos sirva para reflexionar sobre a desfeita producida na nosa terra. A quen nunca se queixa, a quen maltratamos, a quen estragamos. Hoxe, grazas pola falla de reacción, pola ocultación manifiesta e de atopar solucións. Por dignidade e como reacción diante da destrucción cidadá en defensa do monte galego. E por eso vos chamamos a participar hoxe neste acto de desagravio que nos nosos montes fai que nos indignemos. Esta indignación debe producir unha reacción. Cada vez máis non se produciu por parte dos responsables da política forestal do país. O presidente da Xunta de Galicia, ausente en Sudamérica, recollendo votos e facendo grandilocuentes declaracións de boas intencións. O gallá aplicara co goberno que preside e gestione a realidade. O delegado supremo da Xunta de Galicia en Ourense, o presidente da Deputación, nin arre nin xo. A maioría dos alcaldes dos concellos onde se calcinaron centros de hectáreas ninguén os viu por onde tiñan que estar. Con deixadez manifesta das súas obrigas, demostración máis dunha total e de principios morais básicos que todo servidor público ten que poñer en práctica. A indignación fixo que se creara a plataforma cidadana Monte do Invernadeiro, Manzaneda, Ribeira Sacra, o Faro de Avión, Serra Martiñá, Serra de Pena Monteagudo, Serra de Meda, Guionxa, Penaloba, Serra de Enciña, Alastra, Pena Corneira, Penedos da Raíña Loba, Serra do Larouco e un longo etcétera. Innumerables os lugares afectados polos incendios, lugares de interés comunitario, zonas de especial protección para as aves, reservas da biosfera, ecosistemas forestal, económico e medioambiental, zonas agrogandeiras, zonas de forma descontrolada por falla de medios, por falla de reacción, engana que engana minte. O día 18 a noite, o señor conselleiro de Medio Rural, Samuel Juárez, decía que en Galicia só quedan traballando en só 2 dos lunes. A estes incendios da Raia, nos grandes incendios da Serra de San Mamede, Serra de Queixa, Manzaneda, Serra do Xurés, Monte da Peroxa, Perido da Guiar, Faro de Avión, agochar a nuestra cobardía e unha total falla de principios éticos e morais. Lembramos as palabras do señor presidente en Sudamérica. As múltiples e variadas funcións dos montes e bosques, a cultura, a etnografía, o turismo rural. Unha das calcinadas e por servizos forestais da Xunta de Galicia baixo mínimos. Por incompetencia e deixadez dos responsables das incendios en activo. Brigadas forestais con un só componente, cando teñen que ter unha media de 5 ou 7 brigadistas. No Brán, con índice baixo, a provincia esquecida e lonxe dos focos mediáticos. Ninguén se vai... Traballadoras forestais de Galiza.
que arriscan a súa vida na conservación do noso país. A cada un dos lumes forestais, delito recotido no Código Penal, debe ser cumpridas mediante a elaboración de un protocolo axeitado que coordine as forzas de orde pública co servicio. Benvidas a todas e a todos ao acto organizado por ISCA. En principio, Galiza está a sufrir un ano máis o fatídico drama dos lumes forestais. Desta vez, acrecentado pola forte seca que converteu as primeiras semanas do outono nunha prolongación do verán. O pobo galego estivo a prepararse en freo con os grandes lumes do ano, xusto despois de que a Xunta reducise o número de brigadas no monte, o cales pasaron a temporada de incendio, demandando máis temporalidade, mellores condicións de traballo, reclamamos que o goberno de Feijóo non atendeu. Desde a Asamblea de Zona de Isca, de Ourense, organizamos este acto para denunciarnos o ocultamento por parte das institucións que nos gobernan de todo o que está pasando moi galego. Preténdennos facer ver que o lume ten un problema menor e ten importancia, cando se está a consolidar a destrucción do noso patrimonio natural na región. David Rodríguez, que é o alcalde de Manzanera. Moitas gracias por ter visto o acto. Bueno, pois eu chamo Llera, como ben dixo son moi transportado en la sindical, que o primeiro que quería dicir hoxe é que todo o persoal en función de Seaga que rematou o seu contrato coa empresa. Isto é un pouco abraiante, posto que fai pouco o noso compañeiro conselleiro dixo que estaba moi agradecido de que todas as brigadas traballasen fortemente nos incendios e tal, que agradecelle moito a súa labor. E, bueno, como agradecemento que fixo foi botarnos a rúa, porque está ben. Entonces, xa o operativo empezou tarde, normalmente empezaba en xuño. Os 3 meses de incendios suelen ser xullo, agosto e setembro. Pero, bueno, normalmente empezaban a finais de maio e principios de xuño. Este ano empezaron un de xullo. Tamén quería dicir que eles dicían, sí, o operativo vai empezar o 1 de xullo, pero en realidade non foi así, porque foi como en cadena. Primeiro empezaron uns o día 1 de xullo, efectivamente, pero igual eran 6 brigadas, por exemplo. O día 5 empezaron as salir transportadas, o día 10 empezaron outros compañeiros, e así ata o día 1 de agosto, polo que o operativo non estaba montado polo completo. Depois queria dicir tamén que a fecha de finalización foi moi prematura, foi o 15 de setembro, cousa que non se entende, porque según Iles era tamén período de alto risco, entón non sei, foi algo abraiante. Despois tamén queria dicir que o tempo de traballo foi moi pequeno. Hubo xente que empezou a traballar, por exemplo, o 1 de agosto e o 15 de setembro estaba na rúa porque traballou 1 mes e medio, algo que é denigrante, porque con 1 mes e medio un padre de familia pouco vai alimentar os seus fillos, pero bueno. Despois tamén queria dicir que as bases de transportadas tampouco traballaron o tempo que solía traballar antes. En pre-campaña nin iban a ser chamadas porque empezaron a dicir que o día 1 de febrero empezábamos a traballar e ao final, o día 1 de abril, non empezamos a traballar. En realidade, tuvemos que encerrarnos na base de transportada de Toén, que salimos na prensa, tuvemos que facer rolas de prensa, manifestacións, e non nos fixeron caso. Realmente, fixeron nos caso cando houve incendio grande, que foi cando realmente ya apretaron as tuercas, se saliu na prensa, e, bueno, o relativo é que se non arde e non sai na prensa non pasa nada, pero se realmente arde e sai na prensa, pois entón se cando se empeza a facer algo. Tamén queria dicir que a xente está moi indignada. A creación de Seaga nun principio non estaba moi mal encaminada, posto que era unha especie de mantemento de monte, apagar incendios, traballábase máis ou menos todo o ano, houve xente que traballou os primeiros anos consecutivos, depois ibase traballando máis ou menos, pero o que realmente hai agora é unha tetera en mierda que dedícase a traballar 3 meses en verao os que máis e 1 mes e medio os que menos. O interésase que a xente veterana se vaya indo porque se está vendo, posto que a xente que leva moito tempo traballando aí e ten que manter unha familia ou o que sexa non dá, porque é imposible. Entón, o que ten que facer é buscar outros medios de traballo
que poden marcar a súa familia. Claramente non teñen que ter un tempo de duración determinada. Dentro de pouco vai facer unha especie de mesa de negociación na que se falarán estes temas e seguramente un convenio para a empresa, lo que esperemos que polo menos se melloren as nosas condicións de traballo. Depois quería falar tamén sobre a UME, Unidade Militar de Emergencias, grandes compañeros que non fan nada. Veñen aquí e dedicanse a ver os incendios desde as estradas, porque claro, as motobombas non tan novas que non se poden rayar nos montes. Entonces, depois están nos poucos sitios nos que se poden ver ben como traballan, algún deitados fumando, outros menos, outros máis. Ainda me acordo dunha anécdota, estábamos nun incendio e eles tiñan o seu camión, estaba ali o cabo primeiro, o teniente, non sei como se chaman os nomes, pero bueno. Facía falta unha mangueira, eles tiñan as mangueiras novas, ali empaquetadas, fomos pedirle e tal, estaba ardendo, estaba a punto de pasar un camiño e a contestación foi non xa podo deixar, teño que preguntarle ao cabo, tal, entón foi a preguntar ao cabo dixo que tiña que preguntarle ao superior, para non dimos de conta, o incendio xa había pasado algo posible, e despois tamén, por exemplo, gastar máis diñeiro en prevención, que é o que realmente se ten que gastar os cartos, na prevención, non na extinción. Non se ve nada ter 2.500 persoas no verao traballando. Que máis dá ter 2.500 e 700? Pouco diferenciar. Se a persoa que está especializada traballa no inverno desbrotando, que está un monte de cuidado, no verao que se dedica a pagar, ten menos que a pagar, en realidade. E se son 700 persoas profesionalizadas que saben o que teñen que facer, por moito millor. Porque ter 2.500 persoas que non saben o que facer, pois é un pouco... Boas tardes a todos, gracias por vir, gracias tamén por visitar aquí a Iscas. Agora, venho contar un pouco así o caso particular, non? Que vino do meu concello, que, bueno, ben é extendible a cualquier punto do resto da provincia ou do resto da comunidade autónoma, non? Vemos como nos contaba aquí o meu compañero Gerard, como hai unha manipulación de datos tremenda, que parece ser que moitos medios de comunicación, e encima de que o saben, tratan de ocultar, non? Nos, ali no Concello de Manzaneda, tuvemos un incendio que empezou no Concello de Villariño, no marzo 80, o día 1 de outubro, un incendio que se acabou de apagar, e se rematou de apagar, o día 22 de outubro. Un incendio que estuvo activo 22 días. Pero os medios de comunicación deron o lume, dixeron que estaba activo desde o día 16, deron o lume de 6 días, cando en realidade ardeu 22 días. No tema de manipulación de datos que estaba falando, pois vemos como a Consellería de Medio Rural estuvo pasando datos falsos sin parar. Empezamos con 20 hectáreas, con 30 hectáreas, con 60 hectáreas. Os medios de comunicación, pois parece ser que tienen bastante caso, é o que publicaban, a xente se creía. Apareceron medios estatais ali por o Concello, viron a realidade, incluso, bueno, enseñamos mapas que estaban xa medidos de zona afectada. A día de hoxe temos no noso Concello 4.077 hectáreas queimadas. Dende a Xunta se empeñan en decir que son 1.850. Agora, teño unha pequena mostra do que é o incendio en sí, non sei se deixo se chegaré a saber, pero, bueno, corresponde ao 35% do Concello de Manzaneda que quedou arrasado, todo no mesmo incendio, non? Este incendio que estamos a ver aquí se estendeu, ademais, a outros lumes, a outros concellos, como pode ser o de Vilariño do Conso, de Queixa, ou incluso de Lara. Concellos que parece ser que non chegou o lume, que non denunciaron nada, están encantados. Bueno, e con tema do volume, estamos falando de 35% de superficie queimada no Concello de Manzaneda. Imaginade que se ten algo que hai que denunciar e perseguir. Pero, bueno, eu agora me atopo, nos atopamos no Concello de Manzaneda con superficie tremenda queimada e necesitamos unha solución. Unha solución para regenerar ese logo. De feito, a día de hoxe xa estamos tendo problemas ca auga, está baixando os ríos todos negros, captacións de auga potable atrancadas, etc. Necesitamos unha solución para os bandeiros, necesitamos que regeneren o monte canto antes, debido a as especies de animais que habitaban ali. Bueno, isto debe ser a administración, creo que a Consellería de Medio Rural que ten que cometer estas actuacións.
Ainda a día de hoxe, despois desde o día de outubro que tivemos a plaga esta da vaga de lumes, ainda a día de hoxe nadie se puxo en contacto con nós para que se necesitábamos algo, se había alguna población en perigo, como que si pasou, de feito tivemos 3 ou 4 poboacións, cando o lume chegou mesmo ao pé das casas. É máis nada, é unha pregunta ou algo que comentar? Aquí está. Enviamos unha petición de denuncia a Europa, unha iniciativa, para que investigue o que pasou, tanto a ocultación de datos como desde hectáreas ou días de incendio en sí, que investiguen e que penalicen, o sea, que teñen que penalizar. Está claro que non vimos impotentes totalmente, houve unha deixadez tremenda de funcións dende o presidente da Xunta ata o conselleiro. Creo que, a xente dos povos deu a talla, a verdade, se portou moi ben. Xa xe digo, de momento non intentamos contactar con xente de outras zonas. Pero sí que se tal unha zona. Que digas os alcaldes cando ven cal é a resposta da Xunta que o seu partido? O primeiro que che digo é que son eleccións, que facemos a manifestación e as reivindicacións estes porque son eleccións, que senón que non íbamos a entrar nada. É o primeiro que che digo. Depois, se cada vez os presupostos, o borrador do presuposto do ano 2012 que está sacando a Xunta, e ves como que estes concellos xa perdeu fai 2 días e xa hai partido destinado. Cando para outros concellos de momento non hai nada. Nós, en concreto, na nosa comarca, os alcaldes do Partido Popular, ningún se sumou nin ao manifesto, nin as acciones que vamos a levar a cabo a partir da hora. Hai outros concellos, tanto independientes, Partido Socialista e Bloque, que sí que vamos a sumarnos todos conjuntamente. Están intentando lembrar o día, pero bueno, creo que coincidiu coa concentración do sábado. Non sei se foi o sábado ou o día anterior, que de repente se triplicou o número de hectáreas afectadas no que era información en prensa, o que nos chegaba un pouco a cidadanía. E sobre a postura dos alcaldes do Partido Popular, claramente, quer dizer, que van a facer os alcaldes agora cando teñen que declarar zona catastrófica as súas parroquias, os seus montes, ou que perderan nas distintas vilas ou municipios, e a Xunta siga sin asumir cales son as hectáreas reais, porque se oficialmente non hai unha cantidade real afectada, ou reconhecida polo menos, non se poden declarar estas zonas, por tanto non se poden solicitar as axudas. Cal é a posición que están tendo estes alcaldes? Da igual. Claro, de feito non. O que me dixeron foi iso. Non que eran eleccións, así. Non queríamos saber. De feito, o tema das eleccións sí que é curioso, non? Porque vimos como os periódicos grandes estatais que sí que nos apoyaron moitísimo, os alcaldes que despois os autonómicos non. Autonómicos, xa te digo, cando tes unha pequena rencilla co alcalde de Olao, os 3 días xa está a voz dándoche, eu digo claramente. Depois xa lle dixen despois cando pasa algo desto, e non me chamaron máis tampouco a ver como está o tema. Esta serina total, son medios que estamos pagando todos, hiper subvencionados.